Imos a elaborar unha pregunta de verdadeiro ou falso. As preguntas de verdadeiro ou falso son aquelas nas que o estudante selecciona entre dúas opcións posibles e só unha delas pode ser certa. Esa opción certa valdrá o 100% da pregunta, mentras que outro valdrá cero. Para elaborar unha pregunta deste tipo, o primeiro que facemos é elixir a categoría a que pertence esta pregunta. Neste caso é unha pregunta sobre materiais. Seleccionamos a categoría. A continuación seleccionamos de entre todas as que hai o tipo de pregunta. Eleximos verdadeiro ou falso. Ábresenos unha pantalla para poder seleccionar as distintas opcións. Está seleccionada xa a categoría. Poñémoslle un nome para poder caracterizar a pregunta. Neste caso é unha pregunta sobre a pedra. Podemos chamarlle características da pedra. A continuación, no seguinte cadro onde pon texto da pregunta, temos que poñer o texto que temos que determinar se é verdadeiro ou falso. Poñemos un texto. Se quixéramos subir algunha imaxe, elixeríamos a imaxe nesta opción. Temos unha cualificación predefinida para a pregunta. Normalmente esa cualificación vai a ser un 1. Non podemos poñer un valor máis pequeno que 1, non o admite Moodle. Si poderíamos poñer un valor superior. Aquí temos o factor de penalización desta pregunta, que é un 1 tamén. Iso quer dicir que se estuveramos traballando cun cuestionario adaptativo e tuveramos ben a pregunta, teríamos un punto, e se a tuveramos mal, a puntuación sería un 0. Poñemos un texto, se queremos, para a avaliación xeral. Neste caso nos vamos a deixar en blanco. Eliximos cal é a resposta correcta, se falso ou verdadeiro. Neste caso eliximos verdadeiro. Podemos poñer unha retroalimentación no caso de que o estudante acerte a pregunta. Poñemos moi ben. Podemos poñer unha retroalimentación no caso de que o estudiante erre a pregunta. Poñemos mal. E xa temos elaborada a nosa pregunta de verdadeiro ou falso. Guardamos as modificacións e podemos previsualizar a pregunta pulsando sobre o icono da lupa que aparece debaixo de acción. Pulsamos sobre o icono da lupa e vemos a previsualización da pregunta. Podemos probar a responder. Observamos que a puntuación, se facemos ben, a puntuación que temos é un punto, e observamos aí neste cadro a retroalimentación. Isto é todo.